Pontevedra acollerá entre o 27 de abril e o 5 de maio do vindeiro ano os campeonatos mundiais de duatlón, duatlón cross, acuatlón, triatlón cross e triatlón media distancia. Na reunión do comité organizador celebrada esta mañá tratáronse temas de logística e promoción de cara a que a competición sexa un éxito a nivel deportivo e sirva tamén para fomentar o turismo na provincia de Pontevedra. Para la Federación Española de Triatlón es el mayor reto deportivo al que nos vamos a enfrentar, al que nos estamos enfrentando, pero también teniendo claro que con dónde estamos, Pontevedra y Galicia, no me cabe duda que va a ser un éxito rotundo y que tengo muy claro que Pontevedra será un punto de inflexión en el modelo organizativo de este proyecto ante la ITU y por eso la ITU ha confiado en nosotros, porque sabemos que vamos a hacer, sin duda alguna, el mejor campeonato del mundo multideporte. Creemos que tamén é unha percha moi importante para fomentar o turismo na provincia de Pontevedra, co cual a cidade de Pontevedra é toda a provincia, porque é un evento no que van a participar numerosos deportistas, pero non só numerosos deportistas, senón que van a participar e acompañalos familiares, amigos, os medios de comunicación, co cual a provincia de Pontevedra estará como un referente no mundo do deporte e como un referente tamén queremos que este no mundo do turismo. Preténdese que o evento, que conta cun orzamento de 1,3 millóns, se autofinancie na súa maior parte. Entre as accións de promoción deste evento múltiple están previstas expedicións a Dinamarca, Ibiza e Australia, onde se celebrarán competicións europeas e mundiais das mesmas disciplinas. O presidente da Federación Galega de Triatlón, Óscar Surís, aproveitou para lembrar que o vindeiro 25 de agosto terá lugar o Campeonato Español de Triatlón longa distancia, que servirá para testar o circuito do Mundial do ano próximo.